esa sensación de agonía, de que te van a matar a ti de dentro dunha hora, mañá, pasado, pa outro. Esta é unha das testemunhas recollidas en Vivencias, 4 documentais realizados pola Fundación TIC da Deputación que foron proxectados durante os actos que conmemoran o primeiro ano do vello cárcere como centro cultural. Un espazo onde, bueno, era pechado ás libertades, bueno, pois sí que agora sea xa leva un ano como un espazo aberto á cultura, un espazo aberto á imaginación, un espazo aberto á creatividade. Bueno, pois eso é sempre sensación agradable e tamén de progreso, non? É unha gran satisfacción poder reivindicar esa memoria de paz, de xustiza, de liberdade, herdando un pouco o que o meu pai me transmitiu, non? Que é facelo sempre pois con firmeza, pero sen rancor. Ademais das testemunhas que emocionaron os asistentes, a Fundación TIC recordou con outro audiovisual a primeira exposición que acolleu este espazo, dende o panóptico Cada cela unha fiestra, unha mostra con traballos de 13 artistas. Penso que, como decía o título da exposición, de que cada cela fose unha fiestra, creo que era necesario facer esa conversión e redirixir o espazo e facelo pois, un espazo de encontro. O vello cárcere non só albergou exposicións ao longo deste ano, senón que tamén foi un espazo adicado á música e a relatorios de distintos ámbitos. Durante este ano celebráronse máis de 250 actividades culturais neste centro, polo que pasaron unhas 100.000 persoas. Unha recuperación efectiva da memoria histórica e, ao mesmo tempo, un aproveitamento para que aquela memoria de dor se converta agora pois nunha serie de actividades de formación, de educación, de cultura, de arte, de prazer e de poesía. Un ano da liberación deste vello cárcere, que no seu aniversario culminaba co descubrimento desta placa e cadro na honra a Nemesio Cobreros, arquitecto encargado de deseñar este edificio modelo. É un aniversario festivo neste caso porque transformamos o interior da cárcere en algo totalmente positivo. Acompañaba neste momento a alcaldesa Oneto de Cobreros, protagonista tamén polo recordo outro dos seus avós, o xeneral da Garda Civil José Aranguren, fusilado durante a guerra por desobedecer a orde de alzarse contra a República. Cobreros, moi emocionado. Sí, sí. Moi especial. Es un día moi especial, porque es un pouco el recuerdo de dos abuelos. Agradeceu o escritor Lorenzo Silva presente no acto que sacase do esquecemento a Aranguren a través da súa novela Recordarán tu nombre. Recordarle aquí tiene un valor especial, no solo por este lugar, que es un lugar donde también pues alguna otra persona sufrió por defender sus ideales, sus principios y su coherencia personal, sino porque esta es una ciudad que para Aranguren y en su vida fue realmente muy importante. Silva lembrou nun patio central ateigado de xente que a literatura, ou igual que proxectos como do vello cárcere, pode servir ás veces para reparar as insuficiencias da historia e que nomes como o de Aranguren, que o escritor define de heroe, contribúan a enriquecela. Me ha enseñado a comprender mejor el país en el que vivo, me ha enseñado mejor a comprender su historia, su complejidad y sobre todo me ha mostrado dentro de una tragedia y dentro de una historia que en general es muy triste, un rayo de luz. Yo creo que Aranguren es un personaje luminoso en mitad de la oscuridad. Os actos conmemorativos do centro continuarán as vindeiras 4 fins de semana cun ciclo de cine arqueolóxico dentro da programación do Arde Lucus Cultural. Arrincarán este domingo ás 7 da tarde coa proxección do film A arte breve, o cirurxián Dari Minum.